Hoxe, se nos lo permiten, temos que falarlles de nós, porque a Fundación TIC comeza unha nova etapa, marcada pola colaboración coa sociedade lucense. Esta semana, 7 asociacións sen ánimo de lucro asinaron un convenio de colaboración coa Fundación que depende da Deputación para divulgar o seu labor social. En total son 11 os convenios suscritos entre a Fundación e entidades sociais da provincia. Esta iniciativa e outras que imos coñecer abren as portas ao mercado laboral a alumnos e titulados da Escola de Imaxe Son de Lugo. A integración laboral, social e mesmo familiar de persoas con algún tipo de discapacidade e enfermidade son obxectivos comuns a maior parte das asociacións que asinaron convenios de colaboración coa Fundación TIC. A finalidade é facer visible o seu traballo ao resto da cidadanía. Yo creo que desde cualquiera de las organizaciones en las que estamos agradecemos muchísimo pues, que nos vengáis a grabar, a ver, a ayudar a hacer documentales, que los podamos exponer en los distintos ámbitos de actuación que tenemos cada uno de nosotros en nuestros respectivos trabajos. UNICEF, a Asociación Lucense de Xordos, a de familiares de enfermos mentais, de enfermos de Alzheimer, Down Lugo, San Vicente Paúl e Raiolas son as entidades asinantes. Os alumnos e bolseiros da Escola de Imaxe e Son de Lugo realizarán proxectos audiovisuais sobre o seu labor social. Raiolas, principalmente, nos seus estatutos, estipula apoio, divulgación e axuda, digamos, a todas as persoas con espectro autista, non? Nestes momentos estamos dando unha serie de servicios que supoño que pouco a pouco iránse incrementando según vayan crecendo os nosos pequenos. Temos logopedia, apoio familiar, terapia, en fin, ocio, tempo libre. Sensibilizar a cidadanía é outra das necesidades que estas asociacións pretenden cubrir coa divulgación do seu traballo. Nosotros é unha base moi importante, porque o noso non damos sensibilizado á xente. En Lugo é moi difícil de sensibilizar á xente. Nosotros somos poucos para ir a todas as aldeas, a todos os pueblos, a todos os sitios. A fundación esta, podemos organizar de que nos hablen, que a sensibilización da xente. Y que se vea que las personas, en concreto con síndrome de Down, son personas con un cierto retraso, pero que pueden hacer cualquier tipo de actividad que hacen las demás personas y sensibilizar a la sociedad de lo que es una persona con discapacidad intelectual. No labor de apoio ás entidades sociais inclúense o noso programa Lugo de Norte a Sur. Este espazo informativo semanal é o primeiro da provincia que se emite íntegro con intérprete para persoas xordas. Os 7 convenios asinados hoxe súmanse aos xa suscritos coas fundacións ANADE, ASNAIPS, Preescolar na Casa e Azcar, entidades coas que a Fundación TIC ven colaborando desde comezos de ano. Ademais, a Fundación TIC mantén relación tamén mediante convenios co sector empresarial, neste caso, para facilitar as prácticas dos alumnos da Escola de Imaxe e Son de Lugo. Son máis de 60 empresas nacionais as que colaboran neste fin. O padroado da Fundación TIC aprobou este martes o orzamento para o 2010 que supera o 1,5 millón de euros. A inserción laboral xuvenil no sector audiovisual figura entre as prioridades fixadas pro ano que ven. Outra das novidades nesta etapa da Fundación TIC é o lanzamento da súa nova páxina web, un portal máis participativo, cercano e adaptado aos novos tempos. A través da rede a Fundación aposta por un espazo sen barreras, onde o internauta poda coñecer o traballo audiovisual que se está a desenvolver tanto polos alumnos da Escola de Imaxe e Son de cara ao seu futuro laboral, como as colaboracións con institucións e entidades que se fan dende o Centro de Produción de Programas. Pero o máis importante é que o portal está aberto a participación cidadá a través dos seus comentarios no foro e na información. O deputado de Persoal da Deputación, Melchor Roel, destaca a transparencia e a obxectividade nos procesos de selección de persoal externo. Esta mesma semana asinou cos representantes sindicais os presidentes da Xunta de Persoal e do Comité de Empresa a Mesa Xeral de Negociación. O presidente da Diputación impartiu unha charla sobre a Constitución e Medio Ambiente a estudantes do Instituto Xograr Alfonso Gómez de Sarria. Alí mesmo anunciou que o organismo provincial pretende crear o primeiro goberno xuvenil provincial. Rostros desfigurados misturando a pintura e a fotografía. O lucense Iago Eiros presenta a indiferencia humana a través da exposición La barba del vecino. A mostra permanecerá aberta ao público na Capela de Santa María en horario de mañá e tarde. Este ano o Billó de Ouro foi para o empresario Faustino Fernández, un dos fundadores de Fadesa pola súa contribución á mellora de infraestructuras en prol do municipio e dos veciños.
unha distinción que otorga cada ano a Asociación Luso-Galaica en colaboración co Concello de Chantada. A Asociación de Escritores en Lingua Galega rendiu homenaxe no Círculo das Artes ao poeta Manuel María. A través dunha proxección lemprouse a importancia que supuxo a figura do poeta para o povo galego. Monterroso celebrou a pasada fin de semana a festa en honor a Santa Lucía, patroa dos cegos. Antigamente este día marcaba o inicio dos preparativos da Navidade. Ante miles de afeccionados, Lugo foi a cidade que sentiu por primeira vez en toda Galicia o ruxido dun monoplaza da Fórmula 2. O seu mando, o piloto lucense Alonso Liste, que correrá a próxima tempada no Campeonato Mundial da Fórmula 2. O grupo de teatro do Instituto Vilar Ponte de Viveiro alzouse co segundo premio no certame de xóvenes creadores Galicia Crea coa obra Un xoguete para Goldini. A gravación da obra contou coa colaboración da Fundación TIC. Este domingo celebrase a tradicional feira do Capón de Vilalba. O recinto feiral abrirase ao público ás 10 da mañá. Ás 12:30 procederase a entrega dos premios aos mellores criadores e a partir desa hora haberá degustación de capón nos centros de hostalaría da vila.